Ola, eu chámome Muxía. Este conto vai dedicado a todos os nenos de primeiro e segundo do CEIP Os Muíños, pero en especial a Samira e a Anxo, os meus afillados. O conto titúlase Corre, corre, cabaciño. Era unha vez unha velliña que vivía nunha casa da aldea. Un día recibiu unha carta. A neta ía casar e quería invitar á boda. A avoa púxose tan contenta que botou a andar axiña para non chegar tarde. Ao cabo dun pouco atopou un lobo que lle dixo: "Avoiña, voute papar, non me comas, lobo, que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda." O lobo pensou que a velliña era todo ósos e deixouna ir. "Pois vai, aquí te espero." Algo máis adiante a avoa atopou un oso que lle dixo: "Avoiña, voute papar, non me comas, oso, que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda." O oso pensou que a velliña era todo coiro e deixouna ir. "Pois vai, aquí te espero." Xa case no final do camiño atopou un león que lle dixo: "Avoiña, voute papar, non me comas, león, que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda." O león pensou que a velliña era todo aire e deixouna ir. "Pois vai, aquí te espero." A velliña chegou á casa da neta e, asustada, contoulle o que pasara. A neta díxolle que non se preocupase e, como era tarde, foron durmir. Ao día seguinte celebraron a boda cunha festa rachada. Cando chegou a hora de volver para a casa, lembrou as tres feras que a estaban agardando no camiño. Entroulle o medo. Entón a neta foi correndo á horta, cortou a cabaza máis grande que atopou e abriulle unha porta pequerrecha. A velliña meteuse dentro da cabaza e a neta botouna a rodar polo camiño. Ao pouco pasou por onde estaba o león, que preguntou: "Cabaza, cabaciña, non vistes por aquí unha velliña?" A avoa desde dentro respondeu: "Non vin nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón." O león quedou pango e a avoa seguiu rodando. Máis adiante estaba o oso, que preguntou: "Cabaza, cabaciña, non viches por aquí unha velliña?" Desde dentro a voz respondeu: "Non vin nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón." O oso quedou pasmado e a avoa seguiu rodando. Xa case chegando á casa estaba o lobo afiando os dentes. Ao ver a cabaza preguntou: "Cabaza, cabaciña, non viches por aquí unha velliña?" Desde dentro volveu a soar a voz: "Non vin nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón." O lobo quedou abraiado e a avoa seguiu rodando. A velliña chegou á casa toda contenta por ter burlado ao lobo, o oso e o león. E as tres feras, fartas de esperar horas e horas, caeron dormidas no camiño e soaron con cabazas.